Elena Pérez, secretaria de la 27ª edición del Premio Merlín de Literatura Infantil, a que se presentaron 41 originales, será a traducir. Reunido y dado de la 27ª edición del Premio Merlín de Literatura Infantil, convocado por la edición Sociedad de Galicia en la Isla de San Simón, o sábado 9 de junio de 2012, que constituido por Leticia Costas Álvarez, Anxo Fariña, Cristina Fernández Ameal, Silvestre Gómez Suso, Ángeles Sarco López, siendo secretaria de lo mismo, con voz y sin voto, en representación de Edición Sociedad de Galicia, Elena Pérez. Acordó darle o premio por unanimidade a obra titulada Baixo Lema, Palabras de Aula. Antes de abrir a plica, unha persoa do xurado, que será Leticia Costas, os explicará as razóns do premio. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, pois no tempo. Parabéns a Xerais e ao equipo o logaritmo con que nos trataste. Creo que falo de nome de todos de algo, tanto nos digo que estamos felices de ter esta oportunidade tan hermosa. Palabras de agua. Palabras de agua narra a aventura iniciática de Amadeu, un rapaz suajili que pertence a un clan de nomás. A obra, sólida e perfectamente estructurada, está construída a través de continuos flashbacks que van afinando a historia. Os pulmóns de África respiran nas follas deste libro con forza en todo o continente, a incremento do sol, a busca desesperada da auga, a sorte do alimento e as mulleres. As mulleres. Pedra angular das tribos africanas e que nesta obra representan o sólido capaz sobre o cal descansa toda a responsabilidade da supervivencia. Con unha narración lineal entre a que se van entrelazando o galego e o suajili, o autor fai un impecable retrato do ser humano e do seu comportamento sometido a condicións extremas. O libro revolve a lirismo de calidade literaria. É desas obras que emocionan, que conmoven, que motivan. Palabras de Auga é, en definitiva, unha viaxe cara ao interior da África máis pura, pero tamén cara ao interior do propio Edu. Esta é unha sinagura sen posible retorno. O original presentado do título Palabras de Agua, é obra de Marcos Sánchez Paleo. Para aqueles que nos malgobernan,
para aqueles que querían proteger e coidar con agarimo da nosa lingua e da nosa cultura e que non fanlo. Palabras de escarnio, de maldecir, para aqueles que nos mal gobernan e que pensan que o ensino público é un gasto. Que pensan que un mestre, unha mestra, é o mesmo que calquera funcionario que este detrás dunha mesa nun ordenador en San Caetano. Levo tamén dentro moitas palabras piadinas, palabras que calei, palabras que non lle dixen ao meu pai, pois está bom, pois non lle pode decir, e seguramente tampouco me dixo. Día a día con persona que un ama. Moitas gracias.